Amigos, amigas e amigues, hoxe en outra vaca no millo vamos a falar de como se fala en galego. E queredes saber como se fala en galego? Pois é moi fácil. Podémolo falar ca lingua, podémolo falar co corazón ou podémolo falar co sentimento. Sabedes que o galego ten moitas maneiras de falarse? Si non é o mesmo o galego que se fala na Galiza occidental, na Galiza oriental ou na Galiza central. Podemos ter seseo, podemos ter geada, teísmo, seísmo, ti, tú, el, il, oins, ois, o importante é falalo e compartilo cas nosas xentes. Para darvos datos, podo dicirvos que o galego se fala non solamente na nosa terra, sino que temos galego en Extremadura, en Castela e León e tamén na nosa veciña comunidade de Asturias. E se cruzamos o charco, podemos falar en galego en Argentina, Venezuela, Uruguai, Cuba, México, Brasil. Nestas comunidades hai máis de 500.000 galegofalantes, así que non tendes excusa para falar na nosa lingua. Queredes saber como se fala en galego? Pois volo imos a contar en outra vaca no millo con unha invitada excepcional. Ela chámase Noemí García e para falar con Noemí necesito a mellor compañía. Queredes saber quen é? Pois agardade porque vai estar con nós Su Paz, falando con Noemí García de como se fala en galego. Pasa, marica, pasa. Isto facémolo porque nós somos quen de asumir a morte do galego, non? Que pasará en algún momento máis lonxe ou máis... pero que non podemos asumir é un asesinato. Entón, se morre, cando morra o galego, polo menos que morra falando nós normalmente como Dios manda, sabes? Non esa mestura extraña que facemos. Que esmorece en si propio, vaya. Que non se dilúa co español. Pois metemos un poema a esta canción que é o famoso Como eu te amo, para que non parece que eu vin aquí solo de humorista, para que faja de poeta tamén. É un poema de Lucía Aldán. Como eu te amo. Antes do verbo. Este verbo non. Como eu te amo. Convéncete. Convéncete. Ninguén te amará. Como eu te amo. Hoxe, en Pasa Marica Pasa, entrevistamos a Noemí García, filóloga e profe de galego en As Chaves da Lingua, onde axuda a resolver dúbidas entre a xente que quera aprender a nosa lingua. E tamén creadora de contido como, por exemplo, en Galego para Boomers. Moi bons días, Noemí. Hola. Bos días. Pero antes de nada, que mellor que la mesma para responder. Quen é Noemí García? Pois Noemí García é unha rapaza de Lugo que lle encanta ser profe. Eu son profe por vocación, entón iso fai que despois das miñas aulas pois desenvolva outros proxectos, como por exemplo o Galego para Boomers, agora As Chaves da Lingua, tamén teño unha canle de receitas que se chama Media Laranxa e todo, obviamente, en galego. E como podemos facer máis atractivo o galego para as novas xeracións, Noemí? Eu creo que o galego é unha lingua igual de válida que o castelán, que o inglés, que o francés, que todas. Entón, simplemente nos temos que atrever a falalo. Hoxe en día, pois todos xogamos a videoxogos, todos temos redes sociais, entón o que temos que conseguir é adaptar a nosa forma de falar ás novas tecnoloxías. E iso, pois, a xente nova é a que máis sabe. Noemí, onde xurde a túa paixón por esta lingua? Eu creo que na casa. Teño que dicir que eu de pequena, pois como lle acontece a moita xente, por influencia da escola, eu convertime en castelán falante. Simplemente falaba galego na casa e non todo o tempo.
Entón, no instituto, en secundaria, tiven un profesor que me fixo cambiar a visión do mundo. E foi aí cando dixen, non, eu son galega, teño que falar galego e apostei por iso. Pode ser que a raíz dese profe Noemí García se convertira en profe na actualidade? Non, eu convertime profe por outros motivos moi diferentes, sí. Eu teño que dicir que estudei filoloxía hispánica na universidade. Cando rematei, porque a min gustaba moito ler, quería dedicarme ao mundo editorial, mas dixen, isto é moi difícil. Entón, decidín facer a miña vocación, que é estudar filoloxía galego-portuguesa. Ali foi cando se me abriu un mundo de oportunidades, dixen, aquí hai moito que facer, hai moita xente que quere aprender galego, pero non ten as ferramentas. Entón, decidín embarcarme niso, e ata agora. E que ferramentas podes compartir co noso público hoxe para emprender ou para volver a falar galego? Que ferramentas nos podes presentar, Noemí? Eu, no meu novo proxecto que se chama As chaves da lingua, aí respondemos pois as dúbidas que ten a xente. Eu na escola de idiomas, cando ensino galego, sempre son as mesmas dúbidas que se repite. Como se colocan os pronomes, como se di isto. Entón, decidín facer pois un artigo explicado dunha forma sinxela para que todo o mundo dentro da súa casa, non é necesario ser filólogos ou saber moitísimo de gramática, a través dunha linguaxe sinxela e simple, accesible para todo o mundo, pois que poida achegar esos contidos. A nos pasounos, Sí. os artigos, donde colocalos, donde tal, creo que está a orden do día, pero bueno, xa tomamos nota, vámonos meter aí A tope. a Eu xa tope. estou seguindo nas redes todo o que fai, así que recomendamos ides ver aquí abaixo como tedes a ligazón para poder investigar todo este contido que nos ofrece Noemí. Bueno, entonces entendemos que este afán de divulgar a nosa lingua e que te leva a emprender varios proxectos, Noemí, como estábamos falando ahora anteriormente, falamos un pouquiño deles. Que te parece si nos contas un pouco como nace ese dicionario para boomers? Eu, a primeira vez que traballei, que foi no Leiras Pulpeiro, un instituto aquí de Lugo, tocoume dar primeiro da ESO, dar lingua castelá e lingua galega, como reforzo. Entón, claro, cheguei a un grupo de 12 rapaces que apenas sabían falar galego e dixen, e agora como facemos? Desmotivados, porque a adolescencia é unha idade complicada, Sí. sabémolo todos. Entón, dixen eu, a ver, estes rapaces de que son expertos? Que me poden ensinar a min? Pois temas de videoxogos, de redes sociais. Entón, a partir de aí, dixen, pois eles tamén poden explicarnos os que ao mellor non dominamos tanto estas cousas lingua. Entón, a partir de aí, decidimos crear un dicionario. Toma, hai que chegar a eles, falarlles no tema que a eles lles gusta para que vexan que o galego é super atractivo e que se pode utilizar. E xa que falamos de boomers, vouche facer unha pregunta, Noemí. Contame. Noemí García, podemos dicir que é boomer? Creo que non, porque tiven vos mestres como os meus alumnos, mas é difícil saber de todo, iso é certo. Bueno, non se pode saber de todo, porque Exactamente. para eso temos que ter outra compañía para botar de man e para que nos expliquen aquelo que non se nos dá tan ben, non? Exacto. Bueno, un pouco en relación a isto que estabas comentando, estamos acostumados que na docencia pois hai a profes pois igual máis aburridos, xente máis dogmática, moi ríxida. Entón, ti como te consideras? Que tipo de profe eres? Creo que o contrario a profesora tradicional, que tamén é importante, creo que ás veces hai que dar aí as clases teóricas, mas eu explicando cun PowerPoint, eu aburrome a min mesma, entón ese creo que non é a canle para dar aulas, entón eu intento pois facer, traballar por proxectos, creo que realmente como aprenden, se nos trasladamos o foco, son eles os protagonistas, os que crean as cousas, aprenden, motivan e todos felices, a verdade. Noemí, como podemos protexer a nosa lingua? Ai, creo que é unha pregunta difícil. Sí. Creo que
necesitamos o apoio das institucións, creo que iso é fundamental, mas creo que a nivel persoal falar. Moitas veces nos queixámonos de que non hai contidos en galego, de que entramos en Instagram e non atopamos isto, en YouTube non atopamos un vídeo que sea un tutorial para montar unha mesa. Hai que crear, hai que facer cousas. Eu vía que durante a pandemia había receitas virais, pero non as sabía en galego e dixen eu, non pode ser, pois a min gustame cociñar, teño unha cámara, pois adiante. Entón creo que temos que crear porque hai xente interesada niso. Pero aí hai xente que non crea ese contido porque por medo a pois non sei falar o galego, ou non se me dá ben falar o galego, ou é que hai unha normativa e eu non sei se vou meter a pata ou non. Tires desas personas, Noemí, que abogas porque a xente fale o galego aínda que non seña normativo? Ai, é unha pregunta difícil, porque, claro, esta opinión non é mi persoal, logo a opinión non é mi filóloga. Pois se che parece, podemos facer esas dúas respostas, como Noemí García e despois como filóloga. Te parece? Veña, eu creo que hai que crear. Ao principio as cousas saen, pois, ao mellor un chisco regular, mas co tempo un vai mellorando. A Noemí filóloga vai dicir que as linguas normativas existen nos libros, non na realidade. Quen fala hoxe en día castelán normativo? Pois Matías Prats no telexornal. A xente común non fala galego normativo, está chea de anglicismos. Hoxe en día todos dicimos, pois, ayer fui al gym. Gym non é castelán. Pois o mesmo acontece co galego. Falar un galego perfecto é difícil, mas temos que intentar pois falar canto mellor poidamos, pois obviamente vai ser mellor. Sempre o digo. Todos sabemos falar galego, outra cousa é que metamos castelanismos. O galego normativo é un galego sen castelanismos. Pouco a pouco, pois eu de pequena dicía abuela, mas agora digo aboa, entón son pequenos cambios que creo que todos podemos facer. Isto levame un poquinho ao tema dos anecdotarios, non? Eu, por exemplo, sempre fui un castelán falante, de feito no cole tiña moitos problemas a hora de ler, porque mandábanme ler en galego en voz alta, e o meu cerebro, ou non sei que pasaba, traducía directamente o castelán o que leía, non? En clase, entón, sempre era caña. Cando cumprín os 18 anos, empecé pois, a militar, a meterme máis colectivos, temas sociais, dime conta que había moita xente que falaba galego. Empecé como a ter un interese en coñecer a que era tamén a miña lingua, porque eu son de aquí, non? Que pasou? Que chegaba a miña casa falando galego, ou que eu intentaba falar galego, e os meus pais, que, o sea, mofábanse de mí. Pero que fas? Ai, pero se ti non sabes falar galego, pero fala ben, muller, pero pim, pam. Entón era bastante duro, non? Como, jolín, eu que estou aquí facendo un esforzo por recoñecer a miña cultura, recoñecer a miña lingua, e na miña casa, en vez de animarme, pois dábanme caña, non? A día de hoxe teño moitas amigas galegofalantes que eu, como se me escapa o castelán, pois van e cámbianse. Eu, non, pero falademe en galego, por favor, non deixedes de falar en galego, aínda que eu igual ás veces pois meta moitos castrapos, non sepa poñer os pronomes, etcétera. Entonces, podemos decir, bueno, hai moitos pais, Noemí, que falan, son galegofalantes, pero a hora de referirse aos seus fillos falan en castelán. Ai, eso nunca o entenderei. Que pasa, Noemí? Por que ese cambio de falarlle a un fillo en castelán, ti ser amar, falar en galego? Eu creo que hai moitísimos prexuizos, porque saber linguas sempre vai ser unha riqueza para todos. Para min é moi triste que haxa pais galegofalantes que lles falan castelán aos seus fillos e logo os seus fillos non saben falar a nosa lingua. E despois sí que os mandan a academias de inglés para que saiban falar inglés. Entón iso pareceme pois unha cuestión de prexuizos que temos que sentar, analizar e preguntarnos por qué. O galego, cantas máis linguas saibamos, moito mellor. Eu, por exemplo, teño un curmán que precisamente lle acontece iso, cando chegou ao instituto a aprender francés, claro, había moitas palabras que non sabía eu, pero Pablo, mira, ti pensa, como se di cabeza en galego? Testa, como en francés? Tête. Entón, sabendo linguas, axúdache a coñecer outras. Entón,
Creo que é importante transmitir a nosa lingua. Pois facemos ese chamamento a todos eses pais e nais que están aí a falar en galego na súa vía cotiá e cando falan cos seus fillos que falan castelán, por favor, non fagades eso porque estades mermando a oportunidade a eses nenos e nenas de ter máis idiomas e de ter máis facilidades para relacionarse ou ter en conta para outros idiomas como nos contaba ahora Noemí, co francés. Bueno, pois eu creo que é momento de que escoitemos unha canción e a ver que vos parece. Veña. Oye gallego, sois todos moi majos, un pouco cerrados, pero gareños. Oye gallego, me encanta tu idioma, es tan riquiño. Oye gallego, habláis como cantando, ¿no? Sois tan riquiños. Oye gallego, me encantan los temas, pero es una pena que estén en gallego. Oye gallego, mira que verde, no hay nada igual. Aunque es un poco putada el tiempo, ¿no? Con tanta lluvia no podría aguantar. Quizás por eso sois menos abiertos, ¿no? Vuestro marisco me flipa y tal. Este verano estuve en Sanjenjo y la retranca esa como va. Es como sarcasmo, no sé si lo entiendo. Oye gallego, me encantan las playas, Bueno, estamos escoitando a Berto con este tema que se chama Oye Gallego. Falabas antes tamén dos prexuizos, non? Eso lévame tamén eu falo sempre de a miña experiencia. Marchei da Galicia, marchei a Baleares a traballar, entón no mundo laboral descubrín que sendo galega parecía que igual iba a cobrar menos e iban a esperar moito de min, que me iban poder explotar máis, non? Como que os galegos traballamos moito, moi ben e por 4 duros, non? De algún xeito, o sea, o pouco galego que tiña xa instaurado, fixen un traballo, aparte que isto é de analizar, non? Igual, cando teña cartos, poda ir a unha terapia e poder analizar por que fixen isto. Procurei aprender a poñer todo no castelán. He ido a todo o que precisaba para ocultar o que era o meu acento. Xa non a fala, senón o propio acento. Ti que opinas destes prexuizos que hai a nivel, bueno, nacional, vimos dicir, e incluso internacional, sobre os galegos, non? Esas definicións de galego é tonto, moitas veces en Sudamérica e outros lugares. Que opinión tes ti destes prexuizos? Eu creo que responden a unha realidade que non é actual. É dicir, hoxe en día creo que ser galego, coñecer galego é un sinónimo dunha persoa con cultura. Por exemplo, se analizamos os últimos gañadores de premios nacionais a nivel Estado español de poesía, as gañadoras son mulleres e galegas, escribindo en galego. Entón, hai que reformularse algunhas ideas que temos. Bueno, falando desa fama que temos, que decías tú, o tema de galego igual a tonto, eu creo que tamén era porque éramos tan bondadosos, tan boa xente, que o que facíamos é que nos traballábamos por ese xornal, pero a nosa facilidade era dar e dar. Entonces, a xente que dá é a que a ignorante lle chama tonto, non? Exactamente. Me veñen recordos de Rosalía de Castro cando dicía castellanos de Castilla, trata de ben os gallegos, cando van coma rosas, cando veñen coma negros. Pois, que dicir, que os casteláns, eu creo que aínda queda moito de séculos atrás, pero que estamos facendo unha gran labor día tras día, e por iso non queremos que o noso galego morra, non? Nin queremos que o noso galego, pois, se quede nun libro ou nunha estantería, senón que salga a temas como un podcast, ou como salga a videoxogos, como nos falabas ti, ou que seña permanente, que esteña en permanente actualidade. Entonces, como podemos facer, Noemí, para que reivindicar a importancia e poñer en valor a nosa fala? Porque queremos insistir moito en isto, porque as nosas abuelas, eu falo xa que estamos con anécdotas, as nosas abuelas, miña abuela, pois falaba con nos en galego, falaba con toda a casa en galego, pero chegaba ao banco e miña abuela se convertía en castellana madrileña. Na zona de Ferrol suele pasar isto moito. E aínda a día de hoxe, moitas aboas igual do rural que cando veñen á cidade pensan que teñen que mudar a súa lingua para
para relacionarse cos médicos, cos abogados, ca institución, non? Que podemos facer? Que podemos Como facer? chegamos a esas xeracións? Porque a xente xoven xa falábamos de estar na mesma canle, de buscar cousas afíns, pero estas persoas que igual pois teñen interiorizado que o seu galego non é válido para certos momentos da vida, como sacamos dai? Eu creo que ensinando o prestixio que ten a súa fala. Por exemplo, hai 2 anos comecei o proxecto que rematou co libro O cancioneiro da Ribeira de Piquín e fomos recollendo cancións tradicionais que cantaba a xente pois da montaña lucense. A miña familia é Fonsagrada, pois Ribeira de Piquín que dá Carón. Entón, eu falaba coa miña avoa e claro, a miña avoa non entendía por que eu apuntaba as cancións que me ensinara de nena, non o entendía, porque para ela pois non eran nada. Eu, avoa, tes un tesouro e temos que compartilo. E creo que temos que ensinarlles iso, porque son unha caixa de sabiduría tremenda, saben moitísimas máis palabras que a nós, pero infinitamente. Eu sempre o digo, son dicionarios andantes e temos que intentar pois recuperar todas esas palabras. Esa transmisión oral tan importante de contos, de cancións, de historias que nos que sempre era a carón desa lareira, pois tomando un viño, tomando sempre era o que nos levaban. Eu, polo menos foi o que vivín. Entonces podemos revivir, non? Darlle importancia a esas avós que están facendo e que son a universidade viviente, non? Totalmente. É que son un dicionario andante, eu sempre o digo, sempre, agora xa non teño a avoa porque tristemente faleceu, mas sempre dicía unha expresión e eu apuntaba, porque agora é moi difícil escoitar certos ditos, certas cousas, e temos que polo en valor. Ainda temos moita xente maior e temos que gravala, que esos testemunhos non se perdan. Temos que reivindicar. Eu creo que é maravilloso o tema dos acentos. Eu estou super orgulloso do acento que teño, porque ese acento non é meu, é dos meus avós, dos meus ancestros, entón como acento de Neda. Me gusta moitísimo, estou super orgulloso do acento, pero tamén eu quero resaltar un pouco o tema dos bloques dialectais. Quero dicir que o maravilloso do idioma da nosa fala é que temos é moi variable, é que é diversa, é que podemos falar en pantalóns, é que por favor, aboguemos e apostemos porque hai bloques, porque somos todos un, pero cada un fala da súa maneira. Exactamente, creo que é moi bonito ir a un sitio e que pola túa forma de falar identifiquen de onde és. A min iso encántame. E sempre que coñezo a alguén novo, cando fala digo, ai, ti es este sitio, por que dixeches isto? Ou falas así. Para min é moi curioso, hai que reivindicar, esas cousas non se poden perder. Pois claro que sí, pois xa sabedes, amigos e amigas e amigues, tendes que estar aí xogando con este xogo maravilloso que nos acaba de compartir Noemí García, que de onde ves sendo? De onde ves sendo? Eu teño uns amigos de Portosí, hai sitios da Galicia que me encantan, un deles é toda a Fonsagrada Profunda, e logo marchando da provincia, todo o que Noia, Portosí, Portosón, teño moitos amigos. Eu pasei moitos meses sen entender que o meu colega Jachía era García. Pero moitos meses. E cando caín desa burra, non? De Jachía por aquí, Jachía por alá, foi como, wow, pero que bonito é Jachía. E que común pode ser García. Claro, a mellor te levaba algo de hachís ou algo así, claro, Jachía. Claro, me levaba o bonito os acentos, o bonito das diferentes dialectos que temos en Galicia. E eu creo que si temos que falar de acentos, si temos que falar do maravilloso e da importancia que ten o noso idioma, temos que falar dos fenómenos sociais, Susana. Temos algún así reciente bastante interesante que tivo un movimento en redes bestial. Quedou que falar. Deu moito que falar, moitísimo. Se te dicimos tan xungueiras, Noemí, ti que opinas? Sí, sempre digo o mesmo. Se sabemos dicir show e Shakira, sabemos dicir tan xugueiras, con ese xe. Falamos de xente moi nova,
Sí. xeración, non sei ahora en que xeración estamos, Z, Y, non sei en que xeración estarán elas, pero podemos dicir que fixeron, que están a facer unha gran labor por noso idioma, non, Noemí? Moitísimo. Eu, para min as tanxugueiras romperon barreiras. Todos, creo que todo o pobo galego, castelán falante, galego falante, uniuse nesas votacións para que as Apoio tanxugueiras masivo. fosen a Eurovisión. Que siguen estando en plena actualidade, Sí. porque non sei se meter este dato que teño bueno, pues da prensa destes días, que había unha que decía que non podo ir a Galicia. Unha compañeira de, bueno, contrincante ou compañeira do Benidorm Fest, Sí, a do Raxo, Chanel, a do Raxo. decía, é que teño medo ir a Galicia. Xa será Pero menos. por Dios, Esa xeración un pouco. en serio, necesitamos para estar aí en plena actualidade, decir cousas que non se corresponden. Se os galegos temos fama de... Recibir a todo o de recibir mundo. Moi ben, ademais. Facemos, me permitides, unha pequena pausa, deixamos as tanxugueiras aí de fondo e imos a escoitar Midas. Agora que ven a noite, ven a nosa alegría, a tristura vai pro amo, que se lle acaba o día. Bueno, ese apoio masivo que tuveran as nosas tanxugueiras en Benidorm Fest e que nós, dende aquí, dende Outra Vaca no Millo, queremos agradecerlle públicamente esa labor maravillosa de que sí se pode cantar, sí se pode comunicar e sí se pode amar en galego fora, pois, da nosa terra de Galiza. Quer dicir, en o resto de España, en toda Europa, as tanxugueiras tuven ese apoio masivo, así que non hai excusas para non falar en galego. Temos a participación de Fran Pérez, el é colaborador no Salto de Galicia, como lle comentábamos antes de empezar este programa, el está facendo unhas clases gratuitas en galego para xente emigrante no Centro Social Ladreira, que se non coñecedes tamén vos animamos a coñecer, deixamos tamén enlaces por aí. Damos paso ao seu vídeo. Ola, pedíoseme facer un vídeo así con algunha frase ou algunha palabra galega que dea lugar á confusión. Entón, vou tirar de clásico, pero basease en feitos reais, non? Eu teño un amigo que estivo estudando en Madrid e tiña unha parella italiana, pero que tiña un dominio estupendo e perfecto do castelán. Entón, ela tiña un exame pola que estaba así nerviosa, estaba preocupada por como lle podería sair. Entón, iso comentoulle o meu amigo. E creo que foi por WhatsApp que el lle respondeu malo será. Para dicir, pois eso, tranquilo, malo será. Entón, ela, cando volveu velo, pois estaba cabreada, estaba rebotada, porque dixo que lle ia sair mal. Esa foi a súa interpretación. Entón, claro, se está dicindo malo será, a súa interpretación pois, é bastante lóxica, dicir, está me dicindo que vai a ser mal. O que quer dicir esta frase pois sería moi mal se teñen que dar as circunstancias como para poñernos no peor dos escenarios posibles. É dicir, é unha forma de dicir que vai sair ben realmente, por moito que digas malo será. Entón, é moi clásica, pero coñezo así unha historia persoal na que efectivamente, pois iso, que deu lugar a interpretarlo da maneira contraria. Ocórresete algunha anécdota deste estilo? Eu sempre conto a mesma anécdota. Estaba en primeiro da ESO dando as árbores froiteiras en galego. Entón, estaba a maceira que dá mazás, a pereira, peras, a cerdeira, e saltame un alumno, cerdos. Eu, non! Mas claro, na súa lógica, tiña toda a razón no mundo, mas non da cereixas. Que bueno, pois creo que vou contar moitas veces esa anécdota, vou na compartir se me das ese permiso, porque é boa, de verdad que é boa. E sabemos que en Galicia o tema da gastronomía está... Somos de bo comer, nos gusta comer, xa sabedes que din de Lugo. Para comer, Lugo. E
A mí xa se me apetece comer algo. Eu creo que non podes compartir algunha receita, non? Aí en Media Laranxa tedes de todo. Un dos meus, unha das cousas que máis me gusta é cociñar, porque encántame comer, entón para comer hai que cociñar. Ali fago de todo. Fago sobremesas, intento facer pois as cousas que están así máis de moda no momento, tamén pratos tradicionais, as filloas non pode faltar. Tedes a receita que se leva facendo na miña casa pois máis de 100 anos, porque a receita que pasou da miña tataraboa, bisaboa, aboa, e chegou ata min, entón tedes ali de todo. E como nace ese proxecto, Noemí García? Pois naceu en plena pandemia. Era 22 de abril, non se podía sair da casa, o único que podías facer era pois dentro das cousas que tiñas dentro da casa, porque aínda non se podía sair nin nada. Creo que todos cociñamos. Foi un mes, aí durante o confinamento, onde apareceron moitos arguiñanos por aí. Naquel momento, uns meses antes, mercara un móvil cunha boa cámara e dixen eu, pois é que me saen receitas, así fotos boas, porque non vou abrir unha conta en Instagram. E así empezou. Despois intentei teño unha conta de TikTok para subir receitas, mas leva moito traballo, toda a xente que se dedica a redes para Benizua, polas horas que lle botan, mas bon, en verán seguramente haxa algunha nova por aí. Bueno, xa vedes que Noemí García é creadora de moito contido. TikTok, Instagram, blogs, libros, ten de todo. Tes de todo, É unha maneira de mostrar o que ti tes dentro para que a xente pois vaya e darlle un pouco de luz a esa xente que o mellor pois non quere pois compartir pois no seu idioma, e ti tamén unha maneira de que siga crecendo e que a xente se sume a falar no seu idioma e a compartir contido no seu idioma. Eu creo que principalmente creo que ten que haber todo o que nos interesa, ten que haber en galego. Se non o hai que crealo. Mas moita xente, por exemplo, en Media Laranxa, escríbeme xente, sobre todo de Argentina ou de Venezuela, que hai moitos emigrantes galegos, e dime, estou aprendendo moito contigo, non sabía que isto se decía así. Entón, as redes tamén unha forma de conectar con toda esa xente que vive na diáspora, que o mellor na súa realidade aprender galego é difícil, mas teñen ganas. Entón, as redes sirven moito para iso tamén. Bueno, pois Noemí García, poderíamos estar falando horas e horas e horas, porque é super interesante esta muller. Damosche mil grazas por compartir con nós a túa sabiduría, a túa experiencia, e sobre todo porque aínda que non, xa sei que eres filólogo, pero aínda que se fale mal, hai que falar o galego porque non pode perderse, ten que estar continuando xeración tras xeración. Vamos a deixar pois todos os teus links por aquí para que a xente te siga, e nada, é que é unha honra ter. Gracias, moitísimas gracias de corazón por atendernos, por vir hoxe aquí, por entregarnos parte do teu tempo. Estamos moi emocionados, de verdade, moitísimas gracias. Igual temos que chamarte pronto outra vez, porque, como dicía Dani, hai tanto contido para compartir que chega pouquiño este ratiño do videopodcast. Agora imos a despedirnos, e mentres nos despedimos, os deixamos con esta peculiar clase de Lucía Aldao sobre os pronombres, o ritmo da súa guitarra. Moitísimas gracias. Vémonos nun chisco. Eu que te amo como neno alborada, que te amo como home seu recordo, eu que te amo a puro berro e en silencio, eu que te amo dunha forma sobrehumana, eu que te amo con alegría e con pranto, eu que te amo no perigo. Bueno, pois estamos hoxe aquí no Paso de Vaca, como non, para seguir preguntando a xente de Lugo, vos que sodes, máis de vacas rubias ou de vacas pintas? Eu de pintas. Eu de rubias. Eu de pintas tamén. Pero por qué? Non sei, son máis bonitas así, variadas. Son máis bonitas e variadas? A mí me parecen máis chulas as rubias, a verdade, pero igual. Non sei. As rubias, gustan as rubias. Eu non digo nada, por aquí? Pois non sei, as pintas son moi chulas. As pintas somos chulísimas, claro que sí. Moitas gracias. Aleguiño. A ti eres máis de vacas pintas ou de vacas rubias? De vacas rubias, sempre. Por que vacas rubias? Porque son as galegas. Boas tardes, rapazadas. Rubias. E por que rubias?
Gústame máis. Gustanlle máis. E por aquí, que preferides, vacas rubias ou pintas? Rubias. Por que? Porque sí, son... Porque sí. Molan máis. Mola moito máis. E estes rapaces que opinan? Pintas. Pintas? E por que pintas? Botan leite. Por que botan leite? Maravilloso, moitísimas gracias. Paz que ven tan guapo. Puxémosle algún adorno e vou ao grano. Ti queres máis de vacas pintas ou de vacas rubias? Pintas. E por que pintas? Pois non teño ninguna preferencia en concreto, pero por decir algunha. De pintas, de pintas. Porque son máis cookies, teñen lunares. Que me estás contando? De rubias, exacto. ¿Usted de dónde es? De La Mancha. De La Mancha. ¿Y en La Mancha qué son más, de rubias o de pintas? Ahí tenemos corderos. Bueno, Toni, estamos falando aquí, eu me vou a quedar con un dato. Claro, ti estudiaches Ingeniería Agrícola, aquí na Universidade de Lugo, e despois emprendiches esta explotación. Sí, esta aventura, sí. Tuveches unha filla, sí. E xustamente, cando acabou a carreira, ela decide adicarse ao mundo desta explotación do ganado. Como toma un pai que a súa filla tome as riendas deste negocio? Mira, vamos a ver, hai dúas, podo dicir que son dúas sensacións encontradas, por ser exacto. Vale, eso está ben. Son dúas sensacións. A primeira é unha sensación moi boa, bueno, ves que ela que continúa cun labor, que fixeron xeracións, porque isto xa ven de outras xeracións anteriores, e que ela continúa o labor e tal, nunha cousa que lle gusta, cos seus beneficios e tal, e o tomas moi ben. Pero por outra parte, eu non o tomei moi ben, porque a vida daqui, para unha persoa, é dura, para unha persoa sola. Esta explotación é unha explotación familiar, e nós temos unha filla sola, mentras estemos os pais con ela e iso, vai a recibir a axuda dos pais, pero claro, cando os pais faltemos, ela vai ter moi complicado, bueno, non sei como serán esos momentos, os modelos productivos, como evolucionará. Todo vai cambiando, vai evolucionando. Todo vai cambiando, pero de todas maneiras, ela ten feita, bueno, a súa licenciatura e o seu máster de profesorado, e eu creo que coas cualificacións que tiña unha verdadeira pena, pois que podía ser unha gran profesional neso, cunha vida, digamos, un pouco máis levadeira no seu... Claro, a ti sale, Tonio, a vena de papá. Claro. Entonces de que queres cuidar, queres protexer a tua filla. Lógico. Ai, Dios mío, agora apartala deste camiño, porque a vida de jandeiro hai que recoñecer que é dura. É moi dura. É moi satisfactoria, pero tamén é dura. Exactamente, ese é o tema. Aí está. Entón, claro, son dous sentimientos encontrados, é dicir, por un, sabes que vai estar contigo, que vas ter aí ao teu lado e tal, que vas, pero por outra parte, sabes que se enfrenta unha vida moi dura, de pouco tempo libre, de moito sacrificio, e claro, agora tamén dependerá, pois, no seu momento, de se súa parexa, se chega a tela, pois, lle sirve para dedicarse a isto, como vai, sempre che entran moitas dudas. E eu teño unha duda que quero que ti me contes a ver que pasa. Como é o tema de traballar cunha filla? Man a man, todos os días do ano. Quen manda? O pai ou manda a filla? Mira, ela normalmente está empezando ahora no tema este, está collendo a rienda. De feito, eu vou a pasar toda a explotación, está a nome de súa nai miña, eu penso pasarlle a miña parte a ela. Eu prefiero que ela, a ver, ela non, de momento non está preparada para levar as riendas, porque non acaba de aterrizar, como soe dicir. Sin embargo, penso que ten capacidade para facelo facilmente, moito mellor que nós, seguramente con mellores miras e todo. Porque tuvo grandes maestros. Ela, durante todo o ano, toda a súa vida, fijouse no que facían os pais. Non, ela axudaba axudaba aquí. Ela, durante as vacacións, de feito, ordeñaba as vacas e todo. A ela esta vida lle gusta. E a mí é o que me preocupa que lle guste. Polo ben dela, non por outra cousa. Bueno, sabes que pasa, Toni? Vamos facer unha cousa. Ti deixa que a vida vai rodando no camiño. É que se ela é unha elección dela, así que... Non, por suposto, a elección é dela. Ti telo que disfrutar, como pai. Sí. Disfruta da vida que ela elixiu para... E todo despois xa verás cantos bons resultados che vai traer. Non, eu a deixo elixir, ela foi a que elixiu libremente o que quería facer, e claro, bueno, pois a decisión dos fillos tens que respetala e apoiala, claro, como pai non che queda outra. Aquí é un pouco complicado que cando apoias unha decisión dun fillo, xa sabes o que pasa. Porque, claro, non é como unha outra profesión, tú podes apoiala, se ela se dedica, por ti, bueno, pois me vou a facer profesora, vou a intentar ser profesora. Vale, pois...
é ela que decide co seu propio. Aquí non, aquí cando dice me dedico a isto, condicionan tampouco os pais, porque ten que ter un equipo detrás que o reforce e entón tedes que estar tanto ti como a súa nai aí dándolle apoio, non? Sí, eso é. Pero bueno, ao fin e ao cabo, Toño, si me tes que dicir unha palabra, como te sintes ao ver a túa nena aquí contigo no campo? Pois eu agora mesmo estou contento e intranquilo. As dúas cousas. Pero bueno, sí, a ver, a todos os pais nos gusta ter os fillos cerca. Evidentemente teño unha filla sola pola que suspiras e o que queres é que ela sea feliz. E se o traballo dela e a súa orientación está aquí e ela é feliz aquí, indudablemente, pois temos que ser felices todos. Pois, ao final é o obxectivo da vida de cada un, buscar esa felicidade, e ela a encontrou aquí, pois benvido seña. Moitas gracias, Toño. Na sección musical de hoxe temos un ranking moi especial. Temos unha clasificación exclusivamente feita en galego. E na parte baixa da nosa lista temos unhas internacionais galegas que, como comentábamos anteriormente ca nosa entrevistada Noemí, derrumbaron fronteiras e unificaron o pobo migrante. O apoio masivo que recibiron en redes foi clave para que as coñezan en todos os rincóns do mundo. Claro que sí, estamos falando das Tanxugueiras. E o tema escollido para este top 5 non é máis nin menos que Figa. Nunca cuspas cara arriba, que todo ten de caer, para falar faltas doutros, ningunha entía de haber. Marmura sempre de min, marmuras de min e doutros, no inferno tes unha cama para te deitar un pouco. Agora chega o momento de continuar co top número 4. E temos un orixinal tema que mistura a música máis tradicional con estas moderneces do trap. Eles son Boyanka Costova e este é o tema Muñeira de Interior. Seguimos, a continuación, unha persoa moi linda que tiven o gran privilexio de coñecer e compartir unha cea e unha boa charla. Tamén compartimos a amizade con outra persoa moi maravillosa, ele é Fracaso Tropical, Frosties para os colegas. E traigo un tema igual pouco coñecido, aínda que o seu nome é moi habitual. Imos a escoitar a Lucía Aldao co tema Miudiño. Esa memoria dos días que aínda non sei cantar, a primavera morrendo por lerche a palma da man, a ferida de fuxir, a alegría de atopar. Eu estou agradecida se isto remata mañá. Agora nos adentramos na reta final e vamos ao top número 2 destas músicas en galego. E quero presentaros a un dúo lucense que levan un par de anos traballando e recentemente estánse facendo moi coñecidos. Un saúdo que te vou vos presentar o traballo de Verter GZ. Adiante.
son moi burro. Agora só canto en susurros. Prepareime unha infusión de menta, poleo, sensible, limón. Boteille mel e un pouco de ron. Agora bupedo en un canto mellor. Doe, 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 doe. Doe-me agora xa. Doe, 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 doe. Doe-me agora xa. Doe, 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 doe. Ai. Bueno, e agora sí, estamos no top número 1. Estamos moi agradecidos a estas xentiñas que están ali polo Portosín, por Noia. Eles son Azul a Morte. Eles son uns compañeiros que cederon os temas que escoitades na nosa cabeceira. O tema chámase A Casa de Pedra. Esperamos moi pronto poder agradecer a través de un videoclip a estes rapaces que aínda non teñen contido visual e darlles as gracias porque é maravilloso poder escoitalos. Adiante, A Casa de Pedra, Azul a Morte. Quero unha casa de pedra para que os meus fillos se maten por ela. Unha casa tapadera, ca xanelas de madeira. Boas, xentiña. Hoxe é o noso último programa, así que queríamos facer esta sección moito máis especial saindo do estudo. Así que comezamos coas nosas 5 recomendacións de cine. A recomendación de hoxe pola que comezamos é O Bosque Animado, a primeira película europea de animación en 3D, gañadora de 2 premios Goya. Esta película trata sobre os habitantes da fraga de Cecebre, na súa loita por recuperar a paz e a armonía. Esto es muy peligroso. ¡Ah, Fury, ayúdame! Amigo Carballo, han desaparecido todos mis hermanos. Sigue esas largas ramas sin hojas a través del bosque y encontrarás a los hombres. A nosa seguinte recomendación de hoxe é a película de comedia do 2021 Cuñados, protagonizada por Miguel de Lira e O Touriñán. A cinta trata sobre 2 cuñados que teñen un gran problema, así que para solucionalo acaban necesitando da axuda de outro cuñado. Son os teus cuñados? Sí. 1.000.000 de euros na man, tracatrá. Os cartos non se rouban. Dille, Moraima. Agora é o turno do Apóstolo, unha película de animación do 2012. Mezcla terror con comedia e trata sobre as aventuras dun preso fugado que ven a Galiza a buscar un tesouro escondido, pero ali encontrará unha condena maior que o cárcere. A seguinte película de hoxe é Matria. É tan recente que é deste ano. A película está basada nun corto do mesmo director, Álvaro Gago. Trata sobre a vida de Ramona e da xente do seu arredor, con problemas cotiaos e algúns non tanto. Está ambientada nun pobo galego costeiro. É unha peli vibrante, persoal e, sobre todo, moi real. Nos últimos días deronse varias cousas na empresa que temos que facer aí unha pequena revisión. Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentiño.
Esta zona blanca que ves aquí non entra o aire. Xa o vexo, xa o vexo. Velo, pero non estás facendo nada para Que quere que remedialo. faga? Estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. É tipo... Ti ocúpate do teu, sí? E por último, Unicorn Wars. Como podedes comprobar, noutra vaca no millo gustanos moito a animación. Así que a última de hoxe é outra animación. Unicorn Wars non vos poden enganar, porque, aínda que sexa animación, non é unha película infantil. Esta película trata sobre a guerra do bosque máxico na que pelean os soldados de os osiños contra os dos unicornios. Ay de quien beba la sangre del último unicornio, pues se convertirá en ser hermoso y eterno. Y así Dios regresará al paraíso perdido. Solo un osito, el elegido, realizará tal proeza. E ata aquí a nosa sección de hoxe e outra vaca no millo chega ao seu fin. Moi pronto os nosos compañeiros tomarán o relevo e teredes novo contido. Pero chegou o momento da nosa despedida. Así que, adeus! Se maten por ela, unha casa tapadera, cas xanelas de madeira.